Hola, boas tardes. Estamos aquí na xornada do Edugal 2024. Estamos aquí con Javier, que é o asesor de promoción de FP. Javier, conta en que consiste o teu labor. O labor consiste en organizar e impulsar todos os eventos relacionados ca promoción e a difusión da formación profesional, do sistema educativo profesional de Galicia. Neste caso, non organizamos nosotros o evento, pero encargámonos desde a miña subdirección, eu concretamente, en coordinar todos os centros integrados de formación profesional e IES, institutos de educación secundaria con ensinanzas de formación profesional, para vir aquí, dunha forma un pouco coordinada, homoxénea, e dar resposta ás necesidades orientativas ou de orientación que ten diferente alumnado da contorna de Pontevedra. Imagínome que xa verías todos os stands. Hai algún que te haya chamado a atención en concreto? Case todos teñen as súas peculiaridades que merece a pena ver. Agora, como gran novidade, a incorporación á rede de centros integrados de formación profesional de Galicia, temos a Escola de Canteiros, o Centro Integrado de Cantería de Galicia. Tamén temos, por exemplo, outros centros como a Xunqueira, o Politécnico de Vigo ou Montecelo, que teñen unha oferta formativa moi ampla e moi diversa que merece a pena coñecer. Pero, outros moitos, como o Manuel Antonio, que a súa oferta tanto de turismo como gastronómica, o Carlos Oroza, todos, calquera deles traballaron bastante para vir e organizar mellor o seu stand para que se pudera ver a súa oferta formativa. Traballaron todos moito, e a verdade é que case todos merece a pena que sexan visitados. Cal crees que... cambiarías algo da FP actual? Que opinas da FP dual? Crees que vais a levar ben a cabo? Crees que pode ter problemas a hora de... A ver, todo cando ven de novo sempre poden surdir problemas, porque todos estamos un pouco a expectativa do que vai a vir. Isto naceu sobre todo para dar resposta ás necesidades reais do sector productivo, das empresas, que é para quen temos que formar os futuros traballadores. Eu penso que a longo prazo ou medio prazo máis ben vai a ser un modelo de formación profesional ideal tanto para o alumnado como para o sistema productivo. Que a curto plazo, que vai a dar un resultado, a curto plazo seguramente sí, pero que con diversas dificultades que vamos a ter que ir solventando, según vayan subindo, pero que sí que o vexo moi factible. Entón, ves viable o futuro da FP en Galicia? Crees que se está levando? Sí, por suposto. E ademais penso que é unha das comunidades nas que máis está avanzando, se está invertindo, e que ten unha gran inversión nos alumnos e na innovación. Hai moitísimas oportunidades que ten o alumnado que, de cara á nosa subdirección, de cara á orientación e á difusión da formación profesional, queremos dar a coñecer os alumnos. Dende todos os proxectos de innovación que temos, hasta o Centro de Innovación da Formación Profesional Eduardo Barreiros de Ourense, que está facendo unha labor moi grande, que temos que dar a coñecer, que moita xente non coñece, etc. E cal crees que é o punto forte das FPs neste momento? Ahora mesmo a inserción laboral. Penso que o alumnado, se quere, ten unha capacidade formativa moi grande, o sistema actual pode ayudar, se ele quere, e despois que, a capacidade de desenvolvemento que ten a futuro, unha vez que acabou a formación profesional, é moi grande. Moitísimas grazas por responder as preguntas que teñas.